A Alternativa Galega de Esquerda tamén se opón firmemente aos procedementos que emprega o Partido Popular, que emprega o Executivo, porque aquí o que hai que falar claramente é dunha imposición do Executivo sobre o Legislativo, que de tal forma que o traballo que podemos realizarnos queda absorbido pola vontade do Executivo que impón que isto se faga en lectura única e procedimento de urxencia. Nos vemos isto como un auténtico abuso, un abuso de ese poder, de esa mayoría. ¿En qué se justifica urgencia cando as sentenzas contrarias á acción que levou a cabo a Xunta de Galicia son coñecidas unha delas, as últimas desde o mes de febreiro? Desde o mes de febreiro, e como xa se dixo, desde marzo xa había, se sabía que a Xunta de Galicia tiña que atender as obrigas que derivaban das sentenzas judiciais. Esta decisión impide o traballo legislativo. Eso podemos facer constar a nosa conformidade ou disconformidade neste acto onde se solapa a forma e o contido. Por lo tanto, nos entendemos que é un acto que vulnera as normas do debate democrático e do diálogo e de poder enmendar, que onde o traballo o suprimir a fase procedimental de comisión, pois, lógicamente, non podemos ni siquiera corregir unha coma, enmendar, porque, lógicamente, no texto hai evidentes aspectos que enmendar, porque só se restitúe unha das pequenas partes que se foron roubadas, hurtadas pola acción austeritaria do goberno do señor Núñez Feijóo. É unha medida que ven, como se dixo, ademais, en plena época preelectoral, no final de legislatura, onde vostedes queren facer ver, usar esa máscara de bondade que están empregando últimamente, un pouco maquillar a súa acción austeritaria precisamente de cara ás vindeiras eleccións. Nos agardemos que isto non sexa ese bluff que todo o mundo acaba tragándose, pois nos opoñémonos firmemente a que vostedes usen esta Cámara para enganar a ciudadanía, porque no fondo o único que fan é restituir pinga a pinga os dereitos que foron detraídos de forma global, de forma plena, e durante non só no 2013, sino no 14, no 15, no 16. Por lo tanto, preguntámonos que acontece con eses anos. Isto é o mesmo que aconteceu o 29 de setembro de 2015, cando se trouxo aquí unha lei expresa, aquel proxecto de lei, onde se pretendía restituir o 25% da paga extra do 2012. Aí xa dixemos que non era forma de proceder, que non era forma de proceder, aparte de ser en sí mesmo unha medida insuficiente. Xa ali denunciábamos o que era unha forma absolutista, un abuso, e lóxicamente a publicidade electoralista que seguía facéndose uso. Por lo tanto, seguimos coas mesmas. Logo, no turno, cando se trate de falar do contido, falaremos de por que estamos en contra incluso da textualidade da redacción, porque ademais, se isto responde, como se di na exposición de motivos, a un acordo, nese suposto acordo falábase de que o compromiso da Xunta de Galicia era traer unha anteproxecto. Un anteproxecto é algo moi distinto a traer un proxecto de lei totalmente masticado e que se impón a través do procedimento de